En canto a experiencia, durante 3 anos traballei como community manager dunha rede social de Manifestación. Ben completo coñecer. Un experimento libre. Iso é Pero ponte dereita, que a próxima vez que digas perdón en todo o interrogante, solo che que será o único que digas nesta entrevista. Por lo menos poñe de literidade, que non somos sinceros. Canto tenes que aprender? Desde a túa primeira comunión e a confirmación. Sí, a ver, trouxeche o currículo, sí, pero gatiño. E así é máis fácil de ler. Segundo as últimas informacións das que dispoñemos, podría ser a principal sospeitosa da desaparición das fillas do coñecido empresario Diego Fernández. En canto teñamos máis datos, seguiremos informando.